agudizar este modelo do capitalismo de amiguetes. Nesa zona, que xa é unha zona que ten un recurso eólico e un potencial enorme, por eso hai tanta presión dos eólicos aí, non hai no Estado español ninguna zona, creo, ou poucas zonas, como pode ser a Costa da Morte e esa zona para facer negocio eólico, bueno, pois, evidentemente, o que fai a Xunta de Galicia é ser o mamporreiro das grandes eléctricas e dos fondos buitre e dos bancos para, en vez de defender a xente, pois, ocultarlle información, reducir os prazos de alegacións, desinformar, etcétera, non? Bueno, pois creo que é unha das principais loitas que temos nos vindeiros meses.